o 12 de maio de 1976. Faltábame só 8 días para cumprir 6 anos. Daquela pasaba case todo o día cos meus avós. Mentres eles traballaban as leiras que tiñan na pedreira, eu facíalle a vida imposible aos grilos e aos escarabellos pataqueiros. Naqueles terreos onde Emilio e Carme, os meus avós, plantaban millo e patacas, hoxe a multinacional Inditex fabrica pantalóns e camisas para todo o planeta. Tiña que pasar o día con eles porque, nesa época, miña nai, Melucha, traballaba na Salgueiro SL, a conserveira que había na aldea do Rañal, moi preto da nosa casa. Aquel día, aquel 12 de maio do 76, nada máis entrar pola porta, despois da súa xornada laboral, mamá díxome: «Neno, imos á Coruña, imos ver o petroleiro». Para un cativo do rural como a min, deses anos, o feito de ir á cidade era todo un acontecemento. Era como un día de festa, pois sempre viña de volta con algún xoguete e algunha larpeirada. Mamá facía pouco tempo que tiña coche. Coa axuda dos seus pais, mercara un Seat 127 de cor amarelo, do cal aínda me lembro da súa matrícula, C9837E. No Panchiño, como lle chamaba o avó Emilio ao Seat, pasei momentos moi doces da miña infancia ao son de Aba, Bonnie M, Pucho Boedo e, sobre todo, de Camilo VI, o amor platónico de aquela muller loitadora que xa hai 20 anos que nos deixou despois de que levara por diante un terrible cancro. Ao chegar ao Ventorrillo, na entrada da Coruña, quedara abraiado coa inmensa nube negra que se vía ao fondo da cidade. Lembro que mamá estivera a piques de voltar cara a casa. Agora que son pai, sei perfectamente o que se lle pasou pola cabeza naqueles intres. Mais, con todo, finalmente dirixímonos ata a zona da Torre de Hércules e, unha vez ali, ao baixar do coche, unha sensación de perplexidade, de abraio, de medo, empezou a percorrer polo meu corpo. Quedara pasmado co que estaba vendo. Os meus ollos nunca viran nada semellante. O mar ardía no medio de aquela impresionante fumareda negra. Logo, co paso dos anos, comprendín a magnitude da catástrofe que estaba a presenciar. Aquel petroleiro era o Urquiola. A palabra petroleiro xa me resultaba familiar. Non era a primeira vez que a oíra. Escoitara en Camelle na casa de Celia, unha muller que sacara o permiso de conducir na mesma autoescola que mamá e Fina Sanjurjo, outra veciña do Rañal. Tras obter o carnet, as tres mulleres seguirían mantendo a amistade, polo que as viaxes a Camelle, naqueles anos 70, eran moi frecuentes. Celia vivía cos seus pais, José Pérez e Virtudes de Besa, nunha pequena casa do centro da vila, un lugar máxico para min, onde escoitei contos incribles como aquel duns veciños de Arou que recolleran nos areais uns botes que contiñan algo branco no seu interior, co que logo pintaron as portas e xanelas das súas vivendas. Aquela sustancia branca era leite condensada e, ao chegar o sol do verán, segundo contaban os pais de Celia e outros veciños de Camelle, as moscas a pouco máis comen a xente. 2 ou 3 semanas despois do sinistro do Urquiola, fixémoslle unha nova visita a Celia. Aquel día lembro moi ben. Eu non xogaba. Escoitaba a conversa dos maiores, falaban do que pasara na torre e José dicílles a mamá e a Fina que el xa vivira a praga do chapapote cando era mozo. Lembráballes que no verán de 1934 vira como un petroleiro ruso, era o Boris Shiboldaev, que se dirixía cara a Leningrado, barrancaba na costa de Camelle por mor da néboa e contaba tamén como pouco despois rompía o casco do buque, provocando que as máis de 10.000 toneladas de cru que levaba nas adegas logo se espallasen por toda a Costa da Morte. Segundo o testemunho do pai de Celia, os 54 mariñeiros e 3 oficiais que formaban a tripulación do buque soviético poderanse salvar grazas aos veciños de Camelle, uns veciños, entre eles José, que sen sabelo estaban sendo testemunhas da primeira gran catástrofe medioambiental acontecida nas augas galegas. Tras pasar un anaco falando con José e Virtudes, estas tardes de domingo en Camelle,
sempre remataban do mesmo xeito. Paseo pola vila, visita a unha curmá de Celia, unhas fantas no bar Miramar e, por suposto, a parada obrigada no Porto para ver as maravillas de Manfred. A primeira vez que vin a este home, lembro que me causara unha gran impresión. Para un cativo de 6 anos como era eu naquel entón, ver a un individuo tan peculiar, case esquelético, co pelo e a barba longa e sen arranxar, vestido únicamente cun taparrabos, descalzo e que tiña por vivenda unha chabola de pouco máis de 30 metros carrados, era o máis parecido a ver a Tarzán en persoa. Celia contaba que a historia deste personaxe non estaba moi clara e sei que había varias versións, mas o certo era que Man chegara a Camelle para non marchar nunca máis. Manfred Nadinger nacera a finais de xaneiro de 1936 en Radolfzell, preto da cidade de Friburgo, Alemaña. Era o menor de 7 irmáns. O seu pai tiña unha panadería que, pese aos malos tempos da guerra para a sociedade alemá, funcionaba bastante ben. A familia era das máis adiñeiradas da vila, mas todo cambiaría a raíz da morte da súa nai Berta en 1951. Manfred era un neno tímido e solitario e quedaría profundamente marcado pola súa ausencia, agravándose aínda máis a súa amargura cando volveu casar o pai, que o faría de contado. A madrastra, a parte do maltrato físico e psicolóxico que exercía sobre o menor dos fillos do seu home, conduciría a familia ata a ruína por mor dos seus problemas co xogo. A economía familiar empeorara tanto que tiveran que vender propiedades e terras, unha situación que sería o condicionante para que Manfred decidira irse da casa en 1959 e principiar unha nova vida. Marcha a Suiza, onde empeza a traballar de reposteiro na chocolatería Keller. Alí, a filla do seu xefe namórase del, mais o alemán dalle cabazas, dille que é espírito libre. Ao pouco, seguramente pola incomodidade do asunto amoroso, fai unha viaxe por Italia que aproveita para ver arte e, á volta, opta por deixar o país helvético. Corría daquela o ano 1961 e, uns meses despois, pisa por primeira vez Galicia e aparece por Camelle o día antes das festas do Espírito Santo do 62. Chegara ata aquí polo seu interese pola preservación do medio ambiente e, tamén, a curiosidade por coñecer a Costa da Morte. Xa nunca máis marcharía. Ao chegar á vila, dalle hospedaxe a familia dunha veciña de orixe alemá que voltara da Argentina casada cun galego. Nos primeiros tempos desta día en Camelle, Manfred chamaba a atención pola súa imaxe sempre aseado, ben peinado, elegante e ben traxeado. O porte do alemán recén chegado do corazón da Europa industrial axiña destacou naquel pobo de mariñeiros cunha economía de subsistencia e alexado de toda a modernidade. Cando moitos habitantes da Costa da Morte emigraban a Alemaña na procura de traballo, Manfred facía o camiño inverso. Durante case 10 anos viviría nesa casa pintando, esculpindo, estudando as plantas e os animais e acomodándose entre a xente cunha mestura de naturalidade e certa extrañeza. Nesta primeira etapa, Manfred Nadinger non se diferenciaba moito doutros rapaces burgueses que nos anos anteriores ao hipismo renunciaran a todo na súa terra para topar aventuras e sosego lonxe da situación das cidades. Mantíñase grazas á xenerosidade dos veciños e ás axudas que a súa familia lle enviaba periódicamente dende Alemaña, aínda que en calquera caso Manfred necesitaba pouco para subsistir, pouco de comida, un teito e pouco máis. Foi daquela cando se namorou de María Teresa, a mestra do pobo, coa que mantiña longas conversas. Mas ela xa estaba comprometida e cando casa co seu mozo de toda a vida, que sei que era mariño mercante, a vida de Manfred cambiaría de xeito abrupto, empurrando este desengano amoroso a abandonar a súa primeira casa e a trasladarse a unha pequena parcela, unha punta rochosa no límite do pobo e xunto ao mar. Así remataba a vida de Manfred Nadinger e principiaba, a principios dos anos 70, a de Man, o noso Man.
primeiro que fai nesta nova etapa da súa vida é desfacerse do seu apelido, de parte do seu nome, dos seus elegantes traxes e do seu pasaporte, que ata daquela renovaba convenientemente no cuartel da Garda Civil. Convírtese no cangrexo máis ermitán, como a un Robinson. Refúxiase na soedade e nos seus soños. Asume, a partir de agora, a diferencia, a marxanalidade e a excentricidade respecto á norma, como a súa propia ubicación no mundo, e convírtias en elementos esenciais da súa actividade vital e creativa. En 1972 construe naquel lugar inhóspito, aínda que de insólita beleza, un pequeno galpón cúbico e comeza a delimitar o seu territorio de terra xunto ao mar. Instala, daquela, un museo alrededor da súa nova casa, aproveitando as rochas do litoral, as que lle incorpora todo co que o mar o agasallaba: golfe, madeira, ferros, raíces secas, que mesturaba todo con formigón e cunha vegetación autóctona que el mesmo se encargaba de plantar. Iría creando unha fantasmagórica paisaxe no que a súa propia imaxe de excéntrico ermitán formaba parte consustancial. Man non comía nin peixe nin carne. Era vegetariano, comía plantas, froitas e fariña de millo. Verán e inverno andaba só cun taparrabos e poucas veces con sandalias. Con estas cualidades persoais e o seu atípico museo, o alemán de Camelle iríase facendo famoso, pouco a pouco, principiando a chegar visitantes de todos os lugares á vila. Prensa e radio estaban pendentes del e ata o popular presentador José María Íñigo atreverase a leválo á televisión española. A popularidade ia en aumento ano tras ano, máis aínda cando aparece un día no Corte Inglés da Coruña vestido únicamente co seu peculiar taparrabos e escandaliza a las señoritas coruñesas. Nunca máis volvería a pisar xungla algunha do capitalismo. Metade el Bosco, metade Gaudí, convertera o litoral de Camelle nun remanso de paz, integrando con maestría as súas figuras redondeadas e as combinacións de múltiples cores no entorno. Rochas, casas, montes e pinturas en pedras eran o sustrato da súa arte. As figuras redondas chamáballe o punto. Todo empeza e remata nun punto, dicía. Fun cumprindo anos e as visitas á casa de Celia seguían sendo frecuentes. Cada vez que íamos a Camelle había que ir ver a Man. Lembro que cobraba entrada, como se dun auténtico museo se tratara, e había que facerlle uns debuxos ou escribirlle algunhas frases nunhas libretas pequenas. Nestes cadernos dicían que quedaba a alma de cada visitante e pretendía construir con elas un rañaceus. O resultado de todas e cada unha das accións que levaba a cabo estaban marcadas por un claro compromiso medioambiental. Man estaba apoderándose simbólicamente de todo un pobo, ao mesmo tempo que tiña conciencia de estar construindo unha obra transcendente. Nos lustros seguintes, o atractivo turístico da vila vai en aumento. A Camelle seguen indo centos de persoas a ver os esculpidos artísticos das rochas da praia, o museo, que tamén aproveitara o cambio de moeda para redondear a tarifa, pasando das 100 pesetas a 1 euro, e tamén para ver a un home distinto, un xeito de vida diferente. As súas pequenas libretas seguían enchéndose de dibuxos, de frases e de impresións dos visitantes. Mais todo cambiaría aquel fatídico 19 de novembro de 2002, cando o petroleiro de bandeira de Liberia, Prestige, afunde fronte ao litoral galego e provoca o desastre ecolóxico que todas e todos coñecemos. Só 2 días despois, o chapapote invadía a obra de Man. O petróleo matoume a vida, fóronseme as gañas de vivir, tirei a toalla, dicíalles a uns xornalistas. Cando vin as imaxes nos informativos das televisións, aquela estampa de manto negro puxo unha pel de galiña. Inundeime nun sentimento de pena e dor cara a persoa que creara aquela maravilla, cara a aquel arquitecto do mar, cara a Man, o noso Man. Xurdiron as lembranzas daquelas tardes de domingo, escoitando a José Pérez e a Virtudes de Besa, que xa facía tempo que morreran. Dos paseos con Celia polas rochas que agora tiñan unha cor ben distinta e, por suposto, dos recordos de Man traballando nese lugar que cambiaría de aspecto para sempre.
O ermitán alemán non quería que ninguén limpara o chapapote das súas rochas. Tiña moi claro que había que deixalas manchadas de petróleo para convertelas nun símbolo da morte que destrozou a costa para as xeracións vindeiras. O 28 de decembro de 2002, Manfred Ladinger, Man, o alemán de Camelle, Man, o noso Man, morría no seu habitáculo de 6x6, onde pasara os últimos 30 anos da súa vida. O parte médico sinalaba que fora unha insuficiencia respiratoria e a trombofleebite que padecía quenes acabaron con el, mas moitos compartimos a opinión que o Prestige acabou de matalo. Morreu de pena vendo como a súa costa de cores quedaba sepultada baixo un manto negro. Estaba enfermo da alma. Morreu de melancolía. Probablemente foi a única vítima mortal da catástrofe ecolóxica, mas é case seguro que ningunha estadística relacione xamais a morte de Man, o noso Man, co acontecido aqueles días na Costa da Morte. Y quiero un mundo propio, quiero pensar como yo y vivir como yo. Porque mi alma es nada más que el círculo y nada, solamente libre.